Bueno, moi bons días a todos e a todas. Quixera, en primeiro lugar, pedir disculpas a todas as veciñas e veciños que, desgraciadamente, pois, non estades na posición precisamente máis cómoda para seguir. Dunha maneira o máis cómoda posible, e repito, era a nosa intención, pero mentras non haxa votación, o alcalde actual pues, non digo a ben, non digo a elegancia e a cortesía de darlle esa oportunidade ás veciñas e aos veciños, que o meu compromiso é que en próximas ocasións, pues, se a mí me toca cumplir esa obriga, pues, trataré de que os veciños e veciñas disfruten da festa da democracia que hoxe nas mellores condicións posibles. Ai, ai, ai. Preséntome hoxe aquí con respaldo dunha ampla maioría de veciños e veciñas que o pasado día 27 de maio confiastes na candidatura que eu encabezaba, na candidatura do Bloque Nacionalista Galego, do BNG. Ao longo dunha extensa e ampla campaña, pre-campaña, os presentamos diante de todos os veciños e veciñas pois os compromisos que tiñamos acadado para elevar o día 27 de maio e que obtiveran o respaldo mayoritario dos veciños. Por lo tanto, non me vou a estender eu en falar de programas electorais e de compromisos concretos porque son de sobra coñecidos. O BNG nesta campaña explicitou os objetivos para estes próximos 4 anos, puxo incluso en a mesa as persoas, todos os coñecedes, que tían que representar eses contidos e eses programas políticos e, polo tanto, repito, non vou estender. Creo que o respaldo do 27 de maio faime acreditar neste momento a sesión de investidura con o seu novo compromiso e a oportunidade de ser o novo alcalde de Salceda e tampouco vou a decir moito máis, en todo caso, se a votación e a prea que desexamos pues, tenéis xa no discurso de investidura pues, unha conversa e un enfoque máis amplo. Gracias.